Bueno, eu vou ler o meu propio relato, que quero representar tamén o símbolo da vaca. A campanilla da porta fixo que a señora Carmen erguese a vista da prenda que estaba cosendo e a dirixise, por riba das súas gafas, cara a entrada da casa. Pola porta de madeira de pino entraba nese momento a señora Julia. Vestía unha bella bata cruzada de cadros grises e brancos, raída e descosida en algúns puntos, un sombreiro de palla e unhas zocas de madeira. Calquera que a vise por primeira vez pensaría que tiña 50 moitos anos, pero a señora Julia, a pesar do seu aspecto cansado, as engurras incipientes e as súas bolsas nos ollos, contaba só 40 anos. Soamente cando se lle vía sorrir, dábase un conta da xuventude que aínda lle quedaba na mirada. Carmen coñecía ben e sabía o porqué do seu estado. O marido de Julia, o Tomás, emigrara a Alemanha facía 3 anos coa esperanza de facer unha pequena fortuna en pouco tempo volver a Galiza para recoller a muller e os fillos e afastarlos da miseria na que estaban vivindo. Por desgraza, despois de 3 anos traballando nunha fábrica de calefactores, Tomás ainda non reunira os cartos suficientes para volver e así lle contaba a súa muller nunhas curtas cartas que chegaban cada 7 meses. Dende a partida do marido, Julia quedara soa na casa, cuidando dos 4 fillos e ocupándose ela soa dos animais e da terra. Erguíase antes de que cantara o galo, poñía a súa bata de cadros e comenzaba a súa longa xornada laboral para sacar adiante a familia. Muxía as vacas, sachaba na terra, apañaba os grelos para xantar, fregaba a cociña, lavaba o máis pequeno dos nenos. Por sorte para ela, os fillos maiores, unha de 13 anos e outra de 11, axudaban en algunhas tarefas e cuidaban dos irmáns pequenos. Pero Julia traballaba ata anoitecer. Entón, despois de arranxar os nenos, quitaba por fin a bata e metíase na cama. Carmen quitou as gafas e sorriu a súa amiga Julia. Ela devolveulle un sorriso cansado mentre se quitaba o seu sombreiro de palla. «Coido que xa sabes para que veño, Carmiña», dixo mentres coas mans sinalaba cara os buratos e manchas da súa bata. A señora Carmen tiña 51 anos e 37 dos mesmos levaba os cosento facendo batas, camisas, vestidos para a xente da parroquia. Todos os luns ía á vila a portea e fío. Facíalle encargos e ela realizaba a súa tarefa con tranquilidade e paciencia. Recibía moitos encargos de batas e podía facelas cruzadas de botóns, de cadros, de flores. As batas de Julia nunca duraban nada. Cando pasaba un ano xa estaban cheas de buratos e todas gastadas polo traballo continuo da pobre muller. Carmen sentiu coa cabeza e ergueuse da súa máquina de coser para examinar a prenda de Julia. Cando rematou, suspirou. «Está feito un farrapo, Julia. Esta parte de aquí, atrás, vaiche romper en calquera momento e ten algúns buratiños. Non sei se será mellor que che faga unha nova». «Que dis, muller? Eu non vexo que se xa para tanto», dixo mirándose nun espello de pé que había perto dela. «Non a podes remendar un pouquichiño? Só ten un ano de nada. Vai para ano e medio. Lembraste que foi polo San Blas?» «Pero, Carmen, como vou mercar outra? Para iso queda con esta, total, para o que é? Anda, mira se lle podes botar un remendo. Veña, quita». Julia quitou a bata e deulle a Carmen, que se sentou na súa máquina e comezou a traballar. Polo seu lado, Julia sentou nunha banqueta cun suspiro cansado. «Ai, meu Deus, que alivio que é quitar a bata e sentarse. Levo toda a mañá daqui para lá. Fun coas vacas, puxen a bota a quentar para o almorzo e plantei uns nabos na leira. Dixille a miña balbiniña que fora a laga a lavar, que eu tiña que vivir aquí. Dentro de nada tes que lle facer unha bata a ela. Si, xa vai feito unha muller». Pasaron uns minutos en silencio, só interrompido polo rítmico son da máquina de coser. Entón Carmen dixo sorrindo con nostalgia: «Lembras a primeira bata que che fixo a miña nai? Non a querías quitar ni para ir a misa. Como esquecela, fixérame moita ilusión. Eu só tiña 12 anos. A miña nai regalárama para que fora a lavar a poza e non se me manchara o vestido. Sentíame unha señorita maior con aquela bata de flores que tiña espetos enormes. Andaba sempre coas más dentro deles. Lembro que ata quería levala á festa da parroquia. Dende logo, eras unha rapaciña un pouco tola. Os primeiros días andaba sempre con ela. Non a quitabas nin diante do Daniel, aquel rapaz que che gustaba tanto». As dúas botaron a rir. «Que lle queres? Eu pensaba que a miña bata era o vestido máis bonito do mundo. Naqueles tempos andábamos todas desexosas de ter a nosa primeira bata de traballo. Que caras de envexa que tiñan as miñas amigas cando me viron con aquela bata tan preciosa». De súpeto, mudou a súa expresión e semellou como se unha carga enorme caera sobre ela. E agora mira, todas desexando quitar a bata. «Veña, muller», animou na Carme dándolle unhas palmadiñas no ombreiro. «A bata hai que pola para non lixarse, e xa está. Si, pero pensa, canta ilusión tiña eu en ter unha bata, e agora mira como a trato», dixo sinalando a bata que Carme estaba remendando. «Está sempre comigo, vai onde vaya, e sempre semella como se me avergoñase dela.
Logo dun segundos en silencio, Julia ergueuse de súpeto e dixo: sabes o que? Quero que me fagas unha bata nova, Carmen. A bata máis bonita de todas, con flores amarelas, vermellas, azuis, verdes, e vouna cuidar como se fose unha rosa. Como? Xa non te remendo esta? Pero se che estaba quedando moi ben. Non, nada de batas vellas e gastadas. Eu quero unha bata digna dunha raíña. Carmen mirouna como se estivese tola. Para cando podes facela? Preguntou Julia ilusionada. Semellaba como se volvera a ser unha nena impulsiva e tolada que fora. Pois non sei, supoño que para dentro dunha semana xa terei feita. Que ben, lembra, quero até a máis bonita e alegre que teñas. As teas de batas editan ser bastante sufridas e escuras. Pero, Carmen, que muller, que? Eu non quero unha bata. Eu quero un fermoso vestido de traballo. E agora marcho, que teño que facer moitas cousas. E marchou como acontece nos menos. Carmen mirou na marchar co feixe de palla ao lombo e cun sorriso radiante na boca. Dixo: nin todo o sufrimento do mundo é capaz de apagar a ilusión e a dignidade dunha muller. Volouse cara a súa máquina de coser, puxo os brazos en xerras e preguntouse divertida: e agora que lle fago eu a esta muller? Unha bata ou un vestido? Pois agora queríamos presentar un vídeo que os alumnos organizaron sós, sen axuda de ningún profesor, non?